todos e a todas. Imos comezar con este pequeno festival de baile que prepararon algúns dos alumnos do centro. Esperamos que vos guste. Empezamos co alumnado de baile moderno. Un aplauso.
Ramos. Fixemos isto porque toda a clase está moi agradecida con vos. Por un lado, Dolores, a nosa mestra de lingua, lengua, expresión e comunicación e plástica. Unha persoa que é un pouco quisquillosa cas faltas, pero unha gran actriz e artista. A ti dedicámoche porque eres a nosa guía, sempre nos axudas nos nosos momentos tristes e nos apoias nos que... Ainda que ás veces che volamos un pouco a cabeza, sempre che quereremos. E por outro lado, César, o noso mestre de matemáticas, sociais e non nos olvidemos da educación física. A ti, ainda que non o parezca, a ti tamén te apreciamos. Ainda que ás veces pasaste un pouco cos alumnos e alumnas de sexto, pero non te enfades, decímolo con cariño. Pero nós tamén hai cousas as que a veces nos sacan de quicio, como por exemplo... Casi toda a clase ten fones que se frenan dándolle clic na parte de arriba. Pois algún moléstalle cando estamos no control e lle damos para primer latinos verdes. Pero non tes só cousas negativas, tamén tes positivas, como por exemplo, ás veces en educación física deixanos xogar ao xogo libre. Ou en matemáticas ou sociais, cando nos deixes estar cos ordenadores, porque sabes que a case todos nos gusta traballar cos portátiles. Estamos todos moi agradecidos con vos. Moitas gracias por apoiarnos estes 2 anos.
Adelante. Oh, está. ¿Dónde van? ¿Para ahí? ¿Dónde van? Ali.